Ontes pola tarde tivo lugar a reunión para informar e asesorar aos cervenses afectados polas facturas erróneas da luz que organizamos desde o Concello. Unha xuntanza na que participou tamén un técnico de consumo e un experto en asuntos eléctricos. Nese encontro, eu como alcalde fixen varias propostas aos asistentes, co obxectivo de dar apoio e de intentar buscar solucións. Por unha banda, anunciei que habilitaremos unha oficina na Casa do Concello que nos permita canalizar as reclamacións. Deste xeito, facilitaremos os trámites aos afectados e faremos chegar eses escritos ao órgano competente. Pero ademais, como vicepresidente da Federación Galega de Municipios e Provincias, transmitín o meu compromiso con este asunto diante dos veciños que asistiron á reunión. Un compromiso que consiste en trasladar á FEGAN os abusos das eléctricas co obxectivo de intentar buscar unha solución a medio e longo plazo para acabar co problema de raíz. Unhas propostas que tiveron moi boa acollida entre os asistentes. Destacar ademais que este encontro foi de vital importancia, xa que tamén sirveu para conocer a variedade de casos e de problemáticas que hai ao redor das facturas da luz. Unha situación moi complexa que se nos escapa a todos e que tamén afecta aos concellos, xa que tamén son usuarios e pagan facturas. Ademais, trátase de un problema generalizado, non único de Cervo, e que debe ter resposta. Por eso, penso que é o momento de actuar, de dar voz a todas esas persoas que están pagando facturas de importes imposibles e de facer que a súa voz se escoite.